Son as 10:16 e 24 de agosto. Se miramos o calendario, vemos que en 8 días será 1 de setembro. Ese mes, setembro, no que adoitamos comprometernos a facelo todo ben, non? Despois dos excesos do verán. As altas nos gimnasios aumentan un 35% durante as 3 primeiras semanas de setembro. Ese mes no que as revisións médicas das empresas detectan que 3 de cada 10 dos traballadores que volven de vacacións aumentaron de peso no verán. Aumentan as suscripcións para mellorar a nosa saúde, pero hai estudos que afirman que máis da metade dos que se apuntan en setembro a un gimnasio acaban borrándose a finais de novembro. Ou non se borran, pero non van. Imos comentar estes datos e a pedirlle consello a un entrenador personal. Rubén Río, que tal? Moi bons días. Un placer estar aquí con vosco. Contanos, pola túa experiencia, é setembro un mes que se comporta diferente aos resto dos meses do ano? Os usuarios ou os clientes comportámonos de maneira diferente? Hai máis demanda de gimnasios agora en setembro? Bueno, eu creo que é unha tendencia que a xente tome conciencia de coidarse ao longo de todo o ano, pero sí que segue a haber un pico de chamadas cando remata o verán, porque a xente pois se cadra excedeuse un pouco de máis coa paella e os xeados. Rubén, somos constantes, porque hai un dato que di que hai moita xente que se apunta no mes de setembro, pero hai un estudo que asegura que máis da metade dos que se apuntan en setembro, un mes e medio despois, a finais de novembro, xa están borrados. Bueno, eu ao longo da miña experiencia o que he observado é que a xente que contrata un adestrador persoal xeralmente non abandona. As persoas que tenden a anotarse a un gimnasio aproveitando pois promocións que están preparadas para captar a xente que ten cargo de conciencia por un verán cheo de inactividade, soe ser xente que non ten esa adherencia á actividade física. Entón, pois bueno, cando pasan un par de meses se sinten un pouco mellor, pois abandonan. Entón, Rubén, cal podería ser, segundo a túa experiencia, as garantías ou as tácticas que podemos levar a cabo os usuarios para ser constantes? Hai un segredo para iso ou non hai unha maneira de facelo ben? Eu sempre recomendo o mesmo. A xente ten que buscar unha actividade que lle guste. A ver, evidentemente non todo nos vai encantar, pero, por exemplo, se a ti te gusta ir a patinar, eu non che vou a mandar ir a correr. Hai que intentar encontrar esas actividades que van ser moito máis sinxero para ti de manter no tempo e non abandonar. Pola túa experiencia, Rubén, que é o que máis nos custa? Bueno, comezar a comer dunha maneira organizada, iso é algo que a xente xeralmente custalle, por iso sempre recomendo contratar un nutricionista para que axude a levar unha alimentación máis adecuada e máis organizada. E despois, outro factor que moita xente non termina de adaptar ben a súa vida é un horario exacto para manter o seu adestramento de maneira diaria. A min gustaríame focalizar nisto, porque considero que é moi importante que as persoas tomen o adestramento case como se fose un traballo. Ti, ao igual que tes unhas horas para ir a traballar, pois estaría moi ben ter un horario para ir a cumprir en canto á saúde do teu propio corpo se refire. Entón, bueno, habrá xente que ten moita máis facilidade pola mañán antes de ir ao traballo e habrá xente que o mediodía ou despois da xornada laboral. Entón, bueno, hai que intentar planificarse nun papel esas horas e non fallar. É rutina e disciplina, non? Que é case o máis complicado. E como facer ou facerlle caso ou non a esas dietas milagreiras ou a eses exercicios e entrenos que tamén nos prometen que case que en minutos van a cada resultados sorprendentes ou case máxicos? Como podemos discernir as fórmulas que van funcionar das que a priori parece que non teñen moito futuro para o noso benestar físico e tamén de saúde? Bueno, como decía o meu avó, ninguén dá duros a pesetas, así que eu sempre lle diría a xente que ten que escapar, huir deses sistemas de traballo que che prometen resultados sen esforzo.
Ao final, un bo resultado vai a ser aquel que crea unha adherencia, polo tanto, ten que poder ser sostenible ao longo do tempo, e normalmente estes métodos de impacto, resultado moi pronto, moi cedo, non soen crear unha boa adherencia na persoa, máis ben o que soen crear son lesións, porque se ti sometes o teu corpo a un estímulo para o cal non estás adaptado, probablemente o vai a sufrir dunha maneira moi negativa. Rubén, xa que estamos a esta hora, é unha boa hora para unha clase, danos unha táboa, uns exercicios básicos que podemos facer calquera de nós, quizáis na casa ou no exterior, e que poidan ser vos para iniciarnos no deporte agora que queda nada para setembro. Moi sinxelo, un pouco de mobilidade articular, un pouco de quecemento elevando as pernas, movendo un pouquichiño o corpo e os ombros. E despois, poderemos ir ao chan, facer unha pequena prancha abdominal, unhas sentadillas, un pouco de ponte de glúteo, nos deitaríamos no chan, boca arriba, subiríamos o cu, e despois unha pequena caminata. Con iso, xa activaríamos un poquinho todo o corpo, e despois coa caminata terminamos de facer un bo traballo. Rubén Río, pois tal e como acabas de dicilo, soa ben, veremos canta xente na súa casa, se nós tamén aquí no plató aplicamos esa receita de salubridade para o día de hoxe. Moitísimas grazas por atender a chamada do Bos Días. Un placer, hasta a próxima.